Isto é a Lobeira Today e estás a ver Luns de Tea, o programa que sai os martes. A Lobeira Today. E o demo que os enganou foi arroxado ao lago de lume e xofre, onde tamén están a besta e o falso profeta, e serán atormentados día e noite, por sempre e para sempre. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides a un novo Luns de Tea, como xa dixo Melody ao principio, o programa que sai os martes, quedadevos con iso, que o demo non vos confunda, e hoxe imos falar, como xa vistes, de demoloxía. Moi boas, Melody, benvida a este o teu programa na Lobeira Today. Boas noites. Agardo nos esteades escoitando perfectamente, non esteades tendo problemas para nos ouvir. Agardo tamén que vos guste ese efectiño e esa cousa. Tivemos un agasallo adiantado na Lobeira, entón estamos contentísimos co novo xoguete. Imos estar xogando con el seguramente durante toda a noite. Agardo non abusar moito del, pero este ímolo usar de cando en vez.
Seguramente, porque me dixo Melody que se ia quedar o mellor algo oturada. Porque de que imos falar hoxe, Melody? De que imos falar hoxe? Porque no pasado falamos de anxoloxía, e neste, como dixo Cunqueiro, imos falar de demoloxía, non? Sí, imos a falar de demos. Que tipos de demos hai? Que é o demo? Mais ben, bueno, un estudio do mal. É moi, a mí préstame moito máis cos anxos. Os anxos son aburridos, os demos molan máis. É que os anxos son moi anxelicais, non? Vos Sí, demais. Igual son sí. vos demais. Os demos son un pouquiño máis parecidos aos humanos, non? De feito, dicía un que o quen era? Shakespeare creo que era, ou Einstein, non me acordo quen, dicía o inferno está baleiro, todos os demos están aquí. Mira que nos di Dieguito que di Alobeira, te doi mil grazas porque agasallei o primeiro en se conectar, que neste caso foi Dieguito, cunha suscripción á Canle. Pois aí tes, suscrito á Canle, Dieguito. Moi boas noites Mericeo, moi boas noites Tais, e sí, a voz do principio era moi tétrica, sí. Sí, moi tétrica. Podo volver a poñela, Podo volver a poñer... Voz de monstro. Pero vámolo racionar. En calquer momento rompe o programa por aquí, Belcebú. Sí. Vámolo racionar iso porque tampouco é plan de abusar todo o tempo destas cousiñas que teño aquí na má. O que sí que clasifiquei este directo un pouco como que van sair imaxes, pois ao mellor un pouco turbulentas, non? Entón puxen que iba a salir imaxes truculentas por aquilo de que Twitch despois non nos diga que está expoñendo aí fuera o directo. Entón, para que quede, pois está clasificado como que poden sair corpos mutilados e cousas destas, aínda que señan pictóricamente, non? Non me pasei moito, Bueno, vamos ver a primeira imaxe, se che parece lanzamos a esa. Dalle aí ao PowerPoint, por favor. Vamos lle dar ao PowerPoint. Pon demonoloxía, penso que é unha deformación do castelán demonioloxía, pero sí, en galego demonology, cruzouse aí a... Claro, será demoloxía, non? Porque son demos. Demoloxía será, sí. Dicídeme que non é turbadora a imaxe esta que temos aquí en pantalla. Esta é unha imaxe do inferno do século XV de Giovanni da Modena. E, bueno, sabedes, tedes por aí demos de todos os tipos e clases, un que é así, parece un pouco como a imaxe de Cronos, non? Devorando aos fillos, pero, bueno, aquí devorando aos pecadores, regurxitándoos polas partes inferiores no máis profundo do Averno. Sí. Non sei, moi curioso. O sea, a min, cando vexades sempre infernos, paradevos, recreádevos nas torturas que lles están a facer. Sí, non como a de Little Nicky que lle metía unha piña do revés a Hitler polo cu, non? Sí, eso, pouca cousa lle fixo. Sí, pero bueno, iba Hitler con, se non vistes Little Nicky, é unha peli graciosa. O sea, é dicir, non é unha mala película tampouco. Non é das peores, vamos. Bueno, porque digo, dos anxos falábamos de xerarquía, ¿no? Pero hai esa mesma xerarquía porque nalgún texto que lín por aí fala dos anxos do demo. É dicir, hai anxos celestiais e hai anxos demoníacos, non? Sí, a ver, é que isto do estudo dos demos é moi complicado. Houbo moitos intentos de clasificación e houbo moitos intentos de definir que son os demos e cales son as xerarquías que hai, pero non está tan ben estructurado, ou eu non atopei así nada tan ben estructurado como no caso das xerarquías anxélicas, porque os demos son máis volátiles, caóticos, impredecibles. É un pouco máis difíciles de clasificar, entonces é un pouco máis complicado, pero basicamente sí que hai como unhos xefazos e despois teñen a súa, bueno, ao seu cargo, pois, unhas hostes infernais que serían os executores das súas ordes, pois igual que os arcanxos teñen hostes celestiais de anxos,
por debaixo de si, pois tamén os demos. Dinos María Levo, que véndese suscribir de novo a Canle, dinos María Levo que boa noite e que bonita imaxe nada máis entrar esa. Claro. Bueno, a ver, tamén outra das cousas difíciles co do demo é que realmente o estudo dos demos é o estudo do mal en sí. Nós o que vemos como unha cuestión de casi zooloxía, de clasificación de demos, en realidade é unha clasificación do mal, da corrupción da creación de Deus e dos pecados. É case como entrar en psicoloxía, o lado escuro do ser humano. Entón, é o que o fai complicado. De feito, sempre foi un problema teolóxico o de dar unha explicación á existencia do mal. Se supoñemos que Deus é o máis bo, o infinito, o creador supremo, e o que nos dá todas as cousas boas e nos leva á eternidade, porque permite, ou porque na súa creación hai algo tan malévolo, tan corrupto e tan desgraciado como o demo, non? Entón, por iso é moi complicado. Dio María Levo que esta imaxe parece sacada en Ferraz un destes días, teño que poñer isto. Sí. Tal cal, di Tais e Dieguito súmase ese que é Lord Belcebú, non? Pois non sei, agora... Belcebú, Satán, Asmodeo, é que depende. Tampouco hai unha clasificación iconográfica ríxida para poder Belcebú identificarlos. creo que está en Vigo, é o Vitrasa. O Vitrasa é Belcebú. Sí, totalmente. Diz que está alterando servicios todos os días aí. Pasamos a seguinte. Pasa. Algo máis que sinalar desta imaxe? Non, só recreadevos. E canto máis de cerca se mira, porque eu aconsello vos que a busquedes, repite por aí o nome. Espera, é o inferno de... espera, que pechei as notas. Giovanni de Módena. O inferno de Giovanni de Módena. 1408. Claro, buscadea, é de 1408, buscadea e ampliadea. Vede todos os tipos de demos que hai e todas as demadas que están facendo. Fixadevos que o demo principal é negro, un negro tirando a grisáceo azulado, pero negro, e despois temos demos vermellos e demos verdes, porque imos a falar da cor do mal tamén. Sí, porque debo dicirvos ben claro que quen non sigue a Luz de Tea en Twitch está o facendo mal, porque Luz de Tea non está só na Lobeira ten un programiña, pero logo en Twitch fai o informativo ás bravas e todos os domingos, me equivoco, todos os domingos pola mañá fala dunha cor. Todos os domingos pola mañá fala dunha cor. Entón, eu aconsellovos que pasedes por ali porque ten un programa ben chulo, De feito, eu propuxen o marrón, teño pendente velo. Pero bueno. Propuxeches o verde, que xo teño pendente de facer, porque ando por aí recopilando. Marrón xa tes, marrón de momia. Dice, Melody sempre nos trae iconografías que parecen imposibles. Sí, pero o bonito de ter a Melody na Lobeira é isto, que podemos ver aquí. Claro, además agora sempre me di polo WhatsApp antes de comezar o programa, dice, puxenlle moitas fotos a PowerPoint, desta vaiche molar, porque sempre lle dicía, posme moi poucas fotos e tal, pero agora... Sí, pero ahora xa... Eu xa sí recreíme cos demos. Pero bueno, eso, que é moi complicado falar de demos máis que de anxos, porque, como dixo o gran inquisidor sanguinario Pierre Lancre no século XVII, o mundo é un teatro no que o deaño desempeña unha infinidade de diversos e disímiles personaxes, que somos os que vamos a intentar coñecer hoxe. Eu vasme permitir que faga unha cousa, vou poñer esta voz e vou ler o comentario do comandante Suso. Dalle aí. Foi o demo quen deu ao home a liberdade de decisión. Eran esclavos sumisos no xardín do Edén. Cando se compararon a Deus e foron expulsados, tiveron a liberdade de ser homes.
É que mola moito, tío. É que mola moito a tontería esta. A dialidade de Deus Demo é o principio de toda a panoplia de deuses. Dinos aquí, comandante Suso. Escarállase Madia Levo e aplaude Tais. Veña, vamos á seguinte. Daimones e familia. Que pasa aquí? Que son familias, non son xerarquías? Son familias. No, puxen así, daimones e familia. No, ti esquécete de xerarquías así como as angélicas, que isto é máis caótico. Vale, é o señor Daimones. Bueno, pois imos ver o señor Daimones. Xa te explico ahora, mira, pregunta por aí comandante Suso se dixo unha tontería. Non dixaches unha tontería, é unha realidade, pero imos explorar agora. Entón, para non facer spoiler. Imos explorar esa realidade. Realmente é que isto debería habelo dito o día que falamos dos anxos, pero non sei por que pasouseme. Daimon é unha palabra grega que se refire aos espíritus. Nin é boa, nin é mala, son espíritus pequenos, deidades, que ás veces fan o traveso e outras veces tamén son propicias. Entonces, baixo Daimon acabaron moitas deidades tamén das religións antigas, catalogadas como iso, porque en certo momento da historia Daimon pasa a representar os espíritos malignos. Pero na súa orixe non se refería a espíritus malignos, referíase a estes espíritus deidades menores que poblan os bosques, que puluran por aí, que ás veces son malos ou ás veces son bons. Depende. Entón, iso, por exemplo, acontece tamén no zoroastrismo, é moi curioso, porque os Deva, que son as deidades védicas, do hinduísmo védico, no zoroastrismo os Deva son considerados entidades malignas, serían como os demos, non? Entonces, hai unha parte do que consideramos demos que en realidade son deidades de religións previas ou de religións da competencia, coas que se fai a competencia, non? O meu Deus é o bon, os teus son falsos deuses, son demos, son espíritos malignos. Entón, tamén hai moita confusión cando se estudia a demoloxía por isto mesmo. En que medida os podemos considerar deidades, en que medida os podemos considerar demos. Porque, ademais, nas religións antigas, moitas deidades teñen unha doble faceta. Tanto son propicias, boas, como son negativas, porque realmente as deidades naturais son un pouco así, non? É como Thor e o raio. O raio ilumina, pero o raio tamén ten forza destructiva, por exemplo. Pero o raio tamén ten a forza do lume, co que despois ti te quentas durante a invernía. Como teñen esta dualidade, digamos que a religión cristiana non soupo moi ben que facer, entón estirpou, deixou o mal por un lado e quedouse coas cousas boas. Todas esas deidades tan ambiguas acabaron sendo consideradas demos, por un lado. Di aquí, Dieguito, esos que son anxos caídos, non? Vamos agora aos anxos caídos. Calma. Veño de lanzar unha enquisa, vai durar 10 minutos, pero vámola estar facendo ao longo da noite, vale? Despois facemos unha media de enquisas para ver de que queredes que vaya o vindeiro programa. É dicir, tedes que decidir se queredes que vaya de maxia de sangue ou se queredes que vaya de ritos de bautismo. Podedes votar, os que andades por Twitch, podedes vir votar a enquisa. Podedes votar todas as veces que queirades. É dicir, neses 10 minutos podedes dar todas as veces que queirades. Por 50 lobeuros. Tedes que ter 50 lobeuros para poder votar. Os que pasades por aquí, as persoas que pasades por aquí de cote, tedes que ter miles de lobeuros. Entón, pois, idelle votando, idelle dando aí a tope e a ver que sae. Se maxia de sangue ou ritos de bautismo. De que queredes que falemos o primeiro martes ou luns, que podemos volver a poñer o chuvio nos luns, que ao final explico. Idelle votando e ide mirando a ver o que hai aí. Di Dieguito, eso de maxia de sangue só turbio, jajaja, pero dos bautismos pode ser igual de turbio, xa vos aviso. Ritos de bautismo, sí. E di aquí Madia Levo, hai que decidir entre susto e morte. Exactamente.
entre susto e morte. Dixo María Levo que el ten 63.268 lobeuros. Ainda podo... Oiche, pero podes ata coller un viaxe en motocicleta, un viaxe en Harley, que además estes días case non chove, verdad? Case non está chovendo en Galicia, entón, pues lévote na moto a calquera lado. Terá que ser de auga, pero... Veña, chapa. Facemos a seguinte ou... Espera, a esquerda tedes a Pazuzu, por se non nos recoñeciades, xa vos lo explico, é Pazuzu. Maya ou algo desto, non? Mesopotámico. Ostris, pois parece inca ou maya ou algo desto, verdade? Sí, é fillo de Anu. Bueno, está catalogada como Pazuzu, vaya. E, polo visto, vadelo atopar como xefe dos demos aéreos, pero refírense a eses daimon aéreos, a esos espíritos aéreos. Ou Lilu, porque son os que son da rama de Lilith, ou poderían entroncar con iso, pero a Lilith vamos a deixar por hoxe. O sea, a señora é moi complicada. Tamén representa o vento do suroeste, pero tamén era unha deidade protectora que a xente tiña nas casas para afastar outras entidades peores, non? Entón ten esa dobre función. Antes puxen o exemplo do raio, pois tamén podemos poñer o exemplo da auga. A auga fai que a terra sexa fértil, pero tamén á mesma vez pode destruirche a casa ou o lume, non? Entón, estas deidades naturais teñen esta dobre función. E á dereita temos... Deidade de todo un pouco, deidade manita. É como a Kali. Kali é unha deusa destructora, pero tamén é unha deusa de potencia e de defensa, non? Claro. Tanto che destrue un edificio como che protexe, dependendo de... Exacto. Vale. E despois temos ao lado temos a un sátiro tocando a frauta con un macho cabrío, con unha cabritiña. Os faunos tamén son representados mitad home, mitad fauno. E realmente pertencen como ao séquito tamén de Baco e son a quenes lle debemos a imaxe do demo como macho cabrío, non? Porque se demonizaron os cultos e as figuras estas destes sátiros, porque ademais eran como luxuriosos, non? Ás veces aparecen como representados tamén como Príapo, non? Un pouco así, son como deidades do salvaxe ou do fora da civilización que non encaixaban moito coa moral católica cristiana en certa época e acabaron demonizadas porque representaban en sí un pecado, non? Que é o da incontinencia, do pouco autocontrole. Debo dicir que a min crispoume moito, o sea, enturbioume moito na peli El laberinto del fauno, o becho este que levaba os ollos nas mans, iba así. Levaba os ollos nas palmas. Non sei se eso existe ou non, pero era turbador. Dinos aquí, Dieguito, pero Baco non tiña nada que ver cos demos, non? Non. O sea, non é si, para os católicos cristianos, era un demo. Baco, Diana, Diana, Apolo, acaban sendo como demonizados. De feito, Hernán, creo que vos lo citei antes, cita especificamente, por exemplo, que a primeira forma que tivo o demo foi a da serpe, non? Polo Xénese, pero tamén se refire a que Esculapio, que era adorado polos romanos como deus da medicina, se representaba en forma de serpe. Entón, el di que este Esculapio era un demo que fixeron pasar por un deus, ou que se fixo pasar por un deus e os romanos adorábano. E tamén fala de Apolo. E, de feito, tamén, cando se fala da adoración das bruxas, o sea, da bruxería satánica, das que fan adoración na misa negra de Satán, tamén se fala que pertencen ao séquito de Diana, de Hécate ou incluso de Dama Abundia, da deusa abundancia, de Opis. Isto é algo da tratadística medieval, tedelo no Le Champion de Damas, no Romance da Rosa tamén aparece Dama Abundia como señora das hostes demoníacas, non? De deidades infernais. Entón, non é que na religión original tiveran algo que ver co demo, senón que o cristianismo e o catolicismo condenounos, desplazounos ao averno.
da imaxinación, por decirlo así. Vale. Agora sí, pasámola, non? Pasa. Paso. Acordo Acordo mal. Se antes vos digo que Melody estaba a facer programas sobre cores, É que antes claro, aí traen ayudoume. na PowerPoint acordo mal. Pero antes de pasar á seguinte, vamos preguntar no chat, de que cor é o demo? Que xa vos din unha Exactamente. pista, pero de que cor é o demo? Vos que De que cor é pensades? o demo? Poñédenos aquí no chat. Mentres vou lendo por aquí que dicía o comandante Suso, agora entendo por que se casou comigo a miña dona, alexo a todos os seres malvados. Dicíanos Dieguito, bueno, facía a pregunta de Baco, beber viño está demasiado demonizado, di Madia Levo, bebe de auga e come de froita. Sí, señor. Eso apóyao seguramente a nosa dietista realista. Di Dieguito que era un pervertido que lle gustaba beber, e dinos aquí Tais que xa xogaron coa falsa luz cando os da tal son eles. Ese non entendín. Que cando os da tal, os da que? Os da falsa luz son os que acusan de ser falsos deuses, son os que siguen un Sí, falso son os deus. falsos deuses, exactamente. Vale, dinos aquí, Dieguito, que vermella e dinos o demo é da cor da Coca-Cola, di Madia Levo. Eu diría que pardo, é cor pardo. Eu diría pardo. Pasamos. Ou contesta alguén máis. No, dalle aí. Bueno, se contesta alguén máis. Dámoslle. Veña, Dale. total, non sae a cor, saen cores, pero de que Bueno, cor a é o ver, demo? as primeiras representacións do demo son azuis. Pola Idade Media, polo século este que é de Giotto, é do século XIV, principios do XIV. Do Trecento italiano, represéntase de cor azul. Non se sabe exactamente por qué, pero a explicación que se adoita dar é porque viría a representar a sombra, ou o tenebroso, ou o material, ou a materia que se corrompe. Pero é moi curioso, porque o azul, neste ton pálido, foi a cor do demo, e, sen embargo, nos identificaríamos máis como azul, como a cor do manto da Virxe, por exemplo, non? Nesta época. É como dicotómico. Di María Levo si é Giotto o dos rotuladores, non creo, no século XII non creo que... Pero No, pensa. serán descendentes os que fixeron os Di rotuladores. Dieguito que o mellor porque non existían outras cores, pero bueno, debo decir que o azul era bastante difícil de conseguir, ¿no? Un azul potente, sí, que era o que se utilizaba, era o azul do ultramar. Despois había outro azul que viña dun mineral das montañas de Alemania, non me acordo de que parte, que non era tan valorado, pero sí que se... Vai preparando o programa de Maxia de Sangue. Gañou Maxia de Sangue, vale logo. Entón, en xaneiro facemos ritos de bautismo. Ou en decembro propoñemos outra enquisa entre ritos de bautismo e outro tema. Outra cousa. Veña. Bernini, por exemplo, que tiñamos aí pendente, Sí, un Bernini versus que? Bernini versus Borromini. Aí está, pois Que poñemos tamén ese. pode ser sanguinolento, xa vos lo digo. Entón, seguimos coa cor coas cores, vou ir atrás para ver as cores do mal, a cor do mal. Comezou sendo azul. Sí, das primeiras representacións adoitas utilizar o azul, sobre todo. Eso tamén nos códices, pero bueno, aos códices moitas veces utilizan un código de xustaposición de vermello e azul, entón hai que ter cuidado con iso. Pero a cor do demo habitual é a do azul nesta época, ao principio. Ven a representar, pois, iso, a escuridade. Bueno, pero aí tamén cuidado, Cuidado, que tamén os hai vermellos, e verdes, Sí. e laranxas. Entón, de que século era esta É do século representación? XIV, que creo que é de 1300, este pintouse entre 1304 e 1306, está aí no cambio de século. Jolín. Vedes que, bueno, o que se ve vermello é o lume infernal que descende, que por aí que non puxen un mural inteiro, porque é como toda a parte da cabeceira da igrexa, na parte dereita, na parte esquerda, está esta representación do inferno. E arriba de todo,
centrado hai un Cristo en Pantocrátor rodeado por un arco da vella. E dese arco da vella salen esas linguas de lume que entran como ao inferno. O Moi sea, que curiosa realmente esa imaxe. é como que é Deus castigando Claro, é a un toda apocalipse, un xuizo final, vaya. que cousas. Pasamos ao seguinte. Dalle. Dámoslle. Uf, isto Esta parece é... unha isto parece parece unha fase do Super Donkey Kong. Ben, seguimos. Bueno, Dima aquí de algo tedes. a bondade entre comillas de Deus. Esta é unha recreación do Hortus Deliciarum de Errada de Landsberg do século XII, que está dividido en varias partes, unha das partes é a do inferno. Entón, aquí recréanse un pouco con esas partes do inferno, non? Entón, están aí os demos castigando os que temos ao principio, os que acaban de chegar recén condeados, que dicen aí, bueno, señor demo, onde me poño? E o demo, bueno, pois cólgate de aquí que imos empezar coa tortura. E aí están torturando xente. É curioso que sempre se representa o inferno como moi caótico, moi desorganizado, moi odiable, non? Moi odiable Claro, realmente. E, sen embargo, represéntase o ceo super limpo, super pulcro, nada claro. super atemporal tamén, non E sempre máis, todo blanco. Todo. aí hai algo de o ceo é ordenado, moi ordenado, e o mal é caótico. O mal é o caos. O bo é a orde. Entón, viría por aí a historia. E fixádevos que aí donde están as cazolas postas ao lume, que están os demos metendo xente en potas, que van facer aí caldo de pecador. Especialidade delicatessen do inferno. Merecíala. Aí á esquerda hai unhos señores cun pucho branco en pico e na pota está escrito Juden, xudíos. Hostia. Isto de que ano é? Isto é do século XII. Mi madre. Non sei exactamente a época, pero xa vedes que hai como un pouco de odio antisemita por aí pululando. O mellor en Europa, sí, un pouquiño así, non? Sí, menudo E día, bueno, Dieguín. quedadei co do sombreiro de pico, non? Porque dice tamén que é unha das representacións, o sea, este tipo de sombreiro que levaban os xudíos nesa época podería ser inspiración para o para o sombreiro de pico de bruxa, non? Do século XIX. En realidade hai moitas teorías sobre iso, pero esa é unha delas. Ditais que Matrix xoga tamén con ese simbolicor. Primeiro defíneme para min, que son tonto, que é un simbolicor. O simbolicor é o meu programa dos domingos. Vale, o sea, o tipo de Chámolle cores, non? así, simbolicor. Sí. Pero con ese tipo de cores, refírome, non? Quere dicir? No, quere decir que Matrix, na peli Matrix, xogan co azul e coa dicotomía azul-vermello. Escolle, azul ou vermello. E cal é a pastilla que ten que tomar? A vermella. Vale. Para despertar a realidade. Dima de algo que coñecemos o de licor. Ben, ese é un predecesor dun alemán famoso, creo, o que está botando o tipo do pucho de punta aí. A ver, despois tamén hai que recordar que as persecucións que se deron en toda Europa deronse nos procesos inquisitoriais, danse por herexía ou por ser contrario á fe. E aí entraron moitos xudeos, bueno, os herexías como os dos valdenses, os cátaros, todo isto, non? Entón, vai aí representado como quen é contrario á fe. E quen é máis contrario á fe? Os xudeus. Porque despois creo que tamén temos, é que non sei que ocupan na outra pota, que non sei se me queda claro se están representados unhos papas ou unhos profesadores da fe musulmana. Non me queda moi claro. Non divido iso. Pero bueno, sería como a representación dos que son contrarios á fe, os que non siguen a fe cristiá, serán condeados, porque a salvación témola nós. A salvación son os vos bautizados en Cristo, non? O resto, todos condenados.
Non sei que estás facendo na mesa, pero oese. Ai, perdón. Estaba... Dinos, acláranos tais que sí, é un código de cores, o Simbolicor, vale. Algo máis deste, do Super Mario, do Mario Bros. Non, só iso que está en azul, o lume infernal é o vermello, que se vos acordades, cando falamos dos anxos, a luz divina e a sabiduría divina representábase en vermello tamén, non? Entón aí está o vermello como o mal e como a potencia divina tamén. Moi interesante. Di aquí Dieguito, moi ben apuntado, di, o sea, os demos facendo o traballo sucio do ceo, non? Susticio. Sí, porque aí, pois mira, moi ben que o digas, porque isto hai que aclaralo, os demos actúan, o sea, todos os teólogos chegaron á conclusión de que os demos actúan co beneplácito de Deus. É dicir, cando os demos caeron, bueno, cando se tiraron, non caeron, que se tiraron, decidiron tirarse. O seu castigo foi pois, Lo caí que me tiré. quedar, pois, seguir á disposición de Deus, e o seu traballo é corromper as criaturas de Deus. Os teólogos aquí discuten, e que eu tampouco o teño moi claro, pero toda a acción do demo ten lugar por permiso de Deus. Sí, claro. É que o Deus é o que nomea o primeiro demo. Se non o nomeara, claro, pero se non o nomeara, que é malo? Se non hai nada malo, como sabemos o que é bon? Claro, por iso permite, esa é a explicación. Deus permíteo porque así saberemos o que é bon, o saberemos distinguir e poderemos ir en camiño de Deus e apartarnos do demo. É para que funcione o libre arbitrio, máis ou menos. Di o comandante Suso dende Facebook. E por que votaron eses anxos do ceo? Que delito cometeron, Que delito cometeron? Que delito cometeron? O delito coméntase moi de pasadamente no capítulo 2 do Xénese. E despois nun libriño que non está na nosa Biblia, que é apócrifo, é dicir, está apartado do canon, que é o libro de Enoc. O libro de Enoc. Entón, tanto nese capítulo 2 da Biblia como despois no libro de Enoc, moito máis extensamente, o que se conta é que na Terra os homes empezaron a ter fillas moi guapas. Entonces, Samayas, un dos primeiros de Deus, Semyasa, dixo, falaron os anxos entre eles, dixeron, estas mulleres aí da terra son guapísimas, e nós estamos aquí mirando para elas, e aquí ninguén lles fai caso, e igual era ben baixar, saludar, non? Entón, Semyasa, que é o xefe, o capitán desa rebelión, di, vale, pero facemos pacto, porque senón imos baixar todos e despois ides me deixar a min na merda e vou papar eu só o castigo. Entón facemos aquí un pacto entre todos. E baixaron 200, di o libro de Enoc. E unironse ás mulleres dos homes. E tuveron fillos, que son uns xigantes, que se chaman Nefilim. Pero esos xigantes destrozaban a terra, cometían moitos asesinatos, que liaron a parda. Entonces Deus tivo que castigalos, non? Que cousa. E matar a toda a descendencia destes demos, pero Dicía Tais por aquí que para iso hai que ver a peli Constantine, que o deixa claro, é un xogo de egos, a ver cantas almas conseguen cada cal. E di a puntilla aquí, Dieguito, que nada, eso chámase degradar de toda a vida de Deus precisamente, si empezaron no ceo, jeje. Pero a ver, mirade que a mí parece unha parte moi bonita. Os anxos, que se supón que son pura perfección divina, namoráronse das mulleres da terra e baixaron e casaron con elas. E non contentos con iso, ensináronlles cousas. Por exemplo, Azazel, que falaremos del despois,
ensinoulles o uso dos metais e a maquillar os párpados con col. Coa lombarda. No, co mineral, co col, co antimonio, que ten antimonio, creo. Di aquí Ana Rei, pero os anxos non era que non tiñan sexo. A ver, hai que ver os programas. No programa pasado falamos de anxos. E contamos todos sobre os anxos. Hai uns que teñen e outros que non. Non? Entón, supoño, non sei, digo eu, que fale aquí. Ou igual, que fale... eu que sei, igual deciden. Eu do sexo dos anxos, eu aí nese tema non me metín. Exacto. Supónse que son asexuados, tamén os demos, pero despois tamén hai outros demos que sí que se unen aos humanos, como os íncubos. Que Ditais claro, que son moi pro os anxos caídos. A ver, se veu un anxo e lle dixo alégrate María, bla, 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 e María tivo un fillo, aí que faría ese anxo? ese anxo fixo algo. Entón, ninguén dixo que tiveran unha noite de luxuria coas mulleres tan guapas que había na Terra. Ninguén dixo iso. Dixo que baixaron, casaron con elas e tiveron fillos. Ao mellor tiveron fillos así. Embarázate, mujer. E xa está, non? Digo eu, non sei. E aquí hai, neste relato, hai outra cousa moi interesante, que é a de que os anxos traen o coñecemento. Este coñecemento que nós temos da tecnoloxía non deberíamos telo. Foi un don que nos deron os anxos malos. Entonces, a min aí co tema dos deuses que traen o coñecemento venme á cabeza Stargate. Non digo máis. Non digo máis. E remito a todas as persoas que nos están vendo agora que ao acabar este programa vaiades ver o de vacas e mexillas que fixemos falando desas cousas, precisamente. E lle vou dar un ollo. É que hai moito programa xa aquí para ver, Sí. Ditais, referíame máis a Rafael e outras cousas que nos ensinaron. Vale, di Suso, entón Xesús é fillo dun anxo ou de Deus. Quen sabe? Depende. Un anxo é unha emanación de Deus, polo tanto, é unha manifestación de Deus, polo tanto, sería fillo de Deus tamén, non? Non somos todos fillos de Deus, entón somos todos iguales. Estou me liando. Estamos feitos a súa imaxe e semellanza. Claro. Entonces, nesa historia dos anxos caídos tamén hai esta idea de que o coñecemento é malo. E precisamente porque temos coñecemento e temos consciencia do que é bo e é malo, temos que loitar contra os nosos impulsos malignos para estar en gracia con Deus. Cousa que os animais non poden facer, porque os animais non teñen consciencia, porque os animais non teñen ese coñecemento tecnolóxico que os supostamente nos deu os anxos, ou ese coñecemento que adquirimos ao comer do froito prohibido no paraíso. É un pouco o mesmo concepto, ese coñecemento que non deberíamos ter, que nos sacou da nosa idade de inocencia, na que estábamos en comunión coa mente divina, non? Entón, ao adquirir ese coñecemento e despertar, en realidade, trouxonos o ben porque nos trouxe o coñecemento, pero ten o seu lado perverso, que é que podemos elixir, sabemos cando estamos a facer mal, somos conscientes. Por lo tanto, facer mal conscientemente é alexarse da bondade divina, non? Algo así. Vale, dixo que entón confirmas que os demos nos ofrecen a liberdade de ser homes. Eu non confirmo nin desminto. Meteo grego, o que rouba o lume aos deuses para entregárllelo aos homes, non? E aí está o coñecemento de dominar o lume, que é o principio de todas as artes, non? Sen o lume non funde o metal, sen o lume non cociñas, sen o lume non pasa non hai nada. iPhone. Entonces, tamén, exacto. Entonces, nin confirmo nin desminto, pero son moi fan de Prometeo. Sen o lume non hai churrasco tampouco. Exactamente. Eso tiña que darlle. Seguimos coa presentación. Pasamos a isto. Isto que é? Isto é unha
escena dunha das cantigas de Santa María, que non sei cal é, eu tiña apuntada que era a 11, pero despois non atopei a 11 para buscar o título. Pero bueno, é a Virxe María por aí exorcizando uns anxos. Digo, uns demos. E aparecen aí representados de cor negra. Porque a cor do demo tamén é negra. É unha das cores clásicas. Xa deixamos o azul atrás. Bueno, é negro azulado, non? Sí, é un negro así desleído e azulado, como cincento. A máis é divertido porque, neste caso, os demos teñen cor negra e os anxos van totalmente de branco, non vedes como a oposición. Oh, que bonito. Sí, E aparte os anxos que teñen aí como unha A de pomba e os demos que teñen como unha A de morcego. Tan sinxelo porque os morcegos voan de noite e os demos son seres da oscuridade, non? Luz. Claro, e os anxos son seres de luz. Voan durante o día. Claro. Que bonito. Que bonito. Pasamos á seguinte. Dalle. Ño. Cuidado aí. Cuidado aí. Isto é a entrada do inferno ou a boca do inferno tamén representada, porque o negro non só vai a representar o demo, senón tamén o inferno ou a arquitectura infernal. Esta é o libro de horas de Catherine de Cleves, que se pintou polo 1440, máis ou menos. Bueno, vedes que están os demos aí, que hai un demo vermello, hai un demo verde tamén. Pois iso, a boca infernal, pois casi como un felino raro. Que a boca é como unha cabaza. Sí, pero que é como un doble, é como un doble. Sí, é unha cousa. Parece un demo, a ver, unha cousa, parece un Demogorgon dos de Stranger Things. Ollo aí, Xa sabedes onde se inspiraron os de Stranger Things. Mira para aí, Mira para aí, macho. A ver, dinos aquí, Tais, parecen caras felinas. Parecen. Sí, a min parecen caras sí. felinas, sí. Este corte no labio, verdad? Sí, os rasgos de felino tamén son algo característico do demo, sobre todo tamén se presentan como leóns e feras así salvaxes. Non é o gato doméstico, senón a fera salvaxe, a pantera, o león, tigre, unha cousa así máis. Moi boa, soy Alexio. Sí, acórdome do CPI de Atios, paso por diante del cada vez que baixo a Valdoviño a algo. De cando era este cuadro? 1440. Mediados do século XV. Ainda non viñamos moito para acó, No, pero logo saltamos, ti non te preocupes. Claro, pero digo, seguimos aí lonxe, no tempo. Sí. E bueno, despois xa vedes que os demos, pois iso, sempre son representados como bestias. Porque, bueno, isto é unha cousa que lín antes de entrar a directo, porque estaba repasando aquí ao señor Lancre. Lancre di que os anxos só aparecen con forma de home, pero os demos poden aparecer con forma de bestias, de varias bestias mesturadas, ou con forma de muller. Que cousas, non? Que representen o demo con forma de muller. Había un pouco de misoxinia nas súas palabras, pero bueno. O mellor un pouquiño. Un pouquiño había, Oe, unha pregunta que me xurdiu antes. Cando falamos de cores vermellas nesas épocas, pode ser que utilizaran sangue para facela? Ou a sangue escurecíase moito cando Non, pintaban? a sangue escurece. A sangue escurece moito porque oxida. Eu non sei saber algún tipo de oxidante, pero acabaría dunha cor máis ou menos amarronada. O que se utilizaba era o hematites, que o hematites é un óxido de ferro. É un óxido, non? Vale. Sí. Oye, Óxido non de sei que me ferro gusta ou máis. un cinabrio. Digo, non sei que me gusta máis. Se o cadro, non? A pintura ou o marco, porque o marco ten tela tamén, Sí. Joder, a verdade é que habería que facer unha exposición deste tipo de cousas, tío. Estes son códices que, menos mal que nos últimos tempos hai que agradecer a internet, que se foron digitalizando, porque a verdade é que axuda moito ao estudo da iconografía. Senón antes había que estudalo en fotocopias de libros perdidos en bibliotecas e tal.
vai a un aplauso para Orgullo Galego, porque nos acaba de meter unha raíz con 8 Ola. espectadores e imos facer agora un rollo que... Así, a lo loco. Mira que interesante o que nos di aquí comandante Suso. Primeiro voulle dicir a xente que ven da parte do Orgullo Galego, voulles comentar que estamos falando de demoloxía, vale? Dos demos, a súa xerarquía, o averno, todo o que engloba os demos. No programa pasado de Luns de Tea, aquí con Melody da canle Luz de Tea, falamos de anxos e as súas xerarquías, e hoxe falamos do lado escuro, vale? Dos amos das sombras, dos demos, dos... Demos. Bien. Quito o filtro e agora vamos ler, agora sí, a pregunta do comandante Suso, que di: pero non eran os anxos máis fermosos de Deus. E isto pareceme moi interesante, porque representannos como bestas, como mulleres, con esa misoxinia que había na época e todo o tema. E, sen embargo, as escrituras din que eran os anxos máis fermosos de Deus. Que pasa? Embelleceron ou... Bueno, pero porque aí actúa un principio que é o principio de calocagatia, que é identificar o bo co fermoso e o malo co feo e co horrendo. Entón, a teoría sería que unha vez que eses anxos caen e xa non son tan perfectos, deixan de ser fermosos. E é máis, polos seus actos e pola corrupción das súas almas, transfórmanse en algo feo. Dicir, a súa corrupción e a súa maldade acabase mostrando no exterior. Vale. Pasamos a seguinte? Dalle. Veña, pasamos a seguinte. Hostia, nada, isto xa non é unha vasixa, non? Isto é unha vasixa xa. Sí, esta é cerámica, creo que é cerámica ática, non me acordo de que século é. Época Estamos grega. indo cara atrás no tempo. Vámonos un pouco para atrás, porque se vos soavos algo o da identificación con negro con algo maligno. A todos nos ten que sonar. Non me lo esperaba. A alegoría do Áuriga de Platón. Non me lo esperaba. A alegoría do Áuriga do Platón identifica o cabalo branco, bueno, non sei se sabedes que é, pero controlo así rápido. Platón di que a alma está conformada por 3 partes. Unha é o Áuriga, a vontade que dirixe, non? Logo está o cabalo branco, o bo, o máis fermoso, que tende sempre a ir cara arriba en busca da divinidade, que é o que representa as virtudes, e despois está o cabalo negro, que é o máis feo, que encima coxea, é deforme, bueno, terrible, encima salvaxe, e sempre tende a ir cara ao mundo material. É o cabalo que representa os instintos, a concupiscencia co material, non? A glotonería, a luxuria, o que non podes controlar. Entonces, sería o cabalo máis humano, non? Sí. No, bueno, o humano é todo completo. Ti non andas por aí como unha besta salvaxe. Pero sería o cabalo máis corrompible, non? Serían as corrupcións. Sí. Vale. Entonces, é sobre todo máis apegado á materia, é dicir, a teoría é que a alma, o ser humano, como estamos formados de parte espiritual, que sería a alma, e parte de corpo que necesita comer, ter refuxio, reproducirse e tal, pois... Agarda un momento, porque Tais ten un problema. Di, é problema meu só ou isto parouse? Parouse vos alguén máis? Seguídenos vendo? Eu estou nos vendo aquí, entón penso que é problema teu, Tais. Dalle un refresco aí á páxina que seguramente sexa o teu PC que quedou tocado. Todo ben. Foi... Sí. Foi o demo. Di Xivar que todo ben, Dieguito veo, Ana sigue vendo tamén, entón Tais, dalle un refresco ou mira, a ver. Continúa, bueno, por favor. Eso, por certo, que o cabalo o de boa raza é blanco cos ollos negros e o cabalo negro é negro cos ollos verdes e ensanguentados, di Platón no Fedro. Pregunta Dieguito si é Hércules.
Pois non sei quen é. Eu collín a imaxe por aí porque me viña ben, sinceramente. É alguén negro. Super Alguén que científica eu. Sí. Sí, pero bueno, estas cousas pasan tamén. No, é que busquei unha alegoría da áuriga de Platón e salíame todo feísimas. E atopei esta cerámica ática e digo, pois mellor a cerámica ática. Pero non estaba posto de onde era nin de que representaba. Vale, pasamos á seguinte. Digo que sale na película de dibuxos. Claro, sí, a ver, lembra un pouquiño os dibuxos de Hércules, sí, porque ten a Claro. o mesmo tipo de trazo, ¿no? Así sinxelo e tal, e moi grego, ¿no? Moi helénico, moi helénico. Pasamos á seguinte, veña. Dalle aí. De que vai isto? Porque aquí xa empezamos, isto xa é máis moderno, Claro, este é Mefistófeles. Di aquí Suso que pensa que é Pensa que é Eneas. Eneas, pode ser. Anterior. Este é Mefistófeles, que realmente hoxe en día o demo representámolo non só negro, senón tamén vermello, non? Entón, unha das primeiras representacións, ou a representación que fixo popular poñer ao demo de vermello foi o Mefistófeles de Goethe, ou as representacións teatrais que se facían. Xo aí tedes dúas imaxes, unha é de... Esperade que o teño por aquí. Non o teño por aquí, pero bueno, da igual. Busca aí. Mefistófeles. Metistófeles é o famoso. Metistófeles o famoso. Vale, debe de ser Metistófeles, entón. Mefistófeles. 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 Eu estaba buscando Eneas e Eneas non me parece. Pero bueno, aí á esquerda supónse que é Mefistófeles secuestrando a Margarita, cousa que nunca pasou no Fausto de Goethe ou non pasa así, pero bueno, por poñerlle dramatismo pintaron así. Sabedes que vai de vermello e de negro. Unha cousa curiosa destas representacións do vermello que tamén pode ser que se popularizaran a partir da Reforma Protestante, porque a cor do Papa é a vermella e a dos cardenais, non? Entonces, en plan coña, nas zonas protestantes dibuixábase ou pintábase o demo de vermello, ou popularizouse esa imaxe. Os papistas, non? Os papistas. Vale, dinos aquí, Suso, querido mestre Fausto, eu tamén vendín a miña alma ao demo. O diaño. Entón, pasamos á seguinte. Dalle. Ou tes máis deste señor? No, dalle, que agora vamos polos demos vermellos e imos seguindo. Veña. Oi. Tes aí o demo de vermello, home, hasta o demo viste de Prada, o seu cartaz era o zapato vermello, non? Sí. Al diablo con el diablo, por suposto, que non podía faltar. A pasiva de vermello tamén. Sí. E despois está Pacto con el diablo, que son uns señores vestidos de negro todo trajeados, moi diabólicos, porque sai outra imaxe, non? Do demo tamén. Tais sigue coa súa teima de que Matrix é a Biblia. Pois pode ser. Aforraron moito en guión. É que de feito vai estar moi contenta Tais. Tú, mete a seguinte. Meto a seguinte, veña. Metemos a seguinte. Cuidado aí. Vedes? O abogado do diaño e a rapaza de vermello de Matrix. Aí está. Exacto. A tentación vermella, non? A tentación vermella, a maza vermella, o froito vermella, muller vestida de vermello. O sea, que é un esbirro de Satanás. Quen? Un esbirro de Satanás non? Quen é un esbirro de Satanás? O Papa, pode ser? Sí, claro. Pode ser. Quen sabe? Quen sabe, pibe? Bueno, Devil's Advocate, que tamén xoga con negro e co vermello aí, o abogado do demo, pero bueno. Di aquí, Dieguito, que en Good Omen e a Biblia sale todo explicado, todo isto explicado perfectamente. Bueno, pois nada, pois xa non vos explico nada, eu. Nada, se queredes cortamos xa o programa, dámoslle, veña. Pasou, veña. Xa, veña, hala, chao. Estamos ofendidos. No. Jolín, que tente xa vin. Espera. Que tente sabe.
Pois carallo, sí. Cuidado, cuidado. No, ditais que no. No. Vale, só queremos parecer inteligentes, disque. Como a min, entón. Oxe, se vedes que anico moitos ollos, é porque quedaron máis gafas na casa, están na casa, na loeira, e non vexo ben, basicamente, vale? Polo resto todo ben, na casa ben todo. Casi saen nadando no río Velelle, que hoxe houve unha crecida de narices, como non había dende que miña nai tiña 16 anos, pero polo resto todo ben, está un río levando non sei cantos centos de casas polo medio, pero bien, todo bien. A gran vitoria do demo é facernos creer que non existe, di Suso. Interesante, Suso, sí. E di, pero necesitámoste. A quen? A min o demo. A min, a Melody, ao demo, a quen necesitamos. Queremos parecer intelixentes, vale, xa somos tres entón, Tais, o Dieguito, o meu. Paso a seguinte, veña. Ou temos algo que falar aquí de Keanu Reeves e de Al Pacino? Non, xa estaba, era por poñer a tentación vermella. Isto, aquí, media explicación. Vas a explicar que é un súcubo e que é un íncubo? Sí, máis un. Vale, entón, nada máis. Por? Ben, queres contar algo, ti? Non sei a que imaxe se refire Santi Conde, a que imaxe se refire que é mortal, pero habémola ver seguro, habemos ver algunha máis. A Melody que nos explique. Veña, explica, Melody. Un momento. Ponlle aí grilos. No, espera. Nos tiña a má, agora. Veña, Melody. Nesta noite tan etérea. En esta noche tan etérea. Dalle. Mete a imaxe, perdón. Foi o Satán que me desconectou un pouco, pero xa conectei outra vez. Súcubos e íncubos. Unha bonita imaxe. Isto non é... Bueno, a ver, os súcubos e os íncubos son uns demos complicados, porque agora xa imos falar de demos. Desde eu trouxenvos aquí unhos cos que vos podedes encontrar moi cotidianamente, que son os súcubos e os íncubos. Normalmente luxuriosos. Ten razón aquí, Suso? Sí que ten. Pues, por eso lo traigo eu aquí de toda a advertencia, porque son os máis frecuentes, son os que nos visitan máis. Se vos despertades ás 3 da mañá con unha presión no peito e con tal, posiblemente haxa un súcubo ou un íncubo por aí facendo o mal. Efectivamente, son os demos dos pesadelos. Son, sobre todo, os da opresión no peito. Tamén son algo luxuriosos, De feito, a nai de Merlín, que é esta señora de azul que está aí tirada na cama como quen non quere la cosa, polo visto, concebiu a Merlín porque un demo destes a foi visitar de noite. Ou esa é unha das lendas do nacemento de Merlín, que non sei se o contamos no de nacementos virxinais, pode ser? Non me acordo. Non sei, senón podémoslo retomar. Entonces, aí está, ¿no? Merlín naceu precisamente porque súa nai, que nalgúnas lendas se di que era monxa, para darlle aínda un pouco máis de dramatismo ao asunto, quedou preñada dun demo, dun íncubo. O íncubo é o masculino e o súcubo é o feminino. Non o estou a dicir do revés. Non, é así. Entonces, esa é o nome latino. Pero despois hai outros nomes polo folclore europeo. Por exemplo, en Francia chamase Quaquemar ou Cuchemar ou Cuchevieia, que significa, pois, precisamente sono pesado ou pesadelo, e ten esa referencia a mar. Por qué? Porque hai as mares alpinas, que tamén aparecen polos camiños, que teñen un pouco de moura galega tamén, pero tamén visitan pola noite, tamén causan esa opresión no peito, non? As mares alpinas. E en alemán que se chama Alpentraum. Traum significa sono e Alp significa elfo. É dicir, é un elfo demoníaco, un elfo de sombra. Elfo ou
ou trasno, tamén podería ser trasno. Entón, normalmente coñécense co nome como culto latino, pero de súcubo e íncubo, pero na tradición europea témolo como as mare, ou as Alpentraum, ou as Cuxemar, ou Cuxevieille. Interesante. Na súa maioría femininas, pero tamén os hai masculinos. Entonces, un remedio para que isto non vos pase, se vos van visitar moito o becho este que vos causa esta opresión no peito, un dos remedios que se dá nun tratado francés é o de dormir cos brazos en cruz. Entón, vos deitades vos a dormides así toda a noite, como unha momia faraónica. Claro. Xa está, xa os espantades. E como podía dormir Drácula así? Claro. Que cousas, non? Sí. Cousa curiosa. Di de vos, xa o fago agora. De vos dorme así. Aí a verdade é que pareceume unha solución un pouco incómoda, non? Pero bueno, é unha solución que se dá. Apuntatais elfo ou trasno do subconsciente. Claro. E despois na tradición galega temos este tipo de entidade que normalmente tamén se adoita confundir coas ánimas. Hai contos da tradición oral que recolle que ás veces as ánimas se aparecen de noite, visítannos de noite e sentan no peito ou sentan no estómago. Entón causan certa opresión. Di comandante Suso que se considera que son os causantes dos sonos eróticos. Tamén, xa vos digo, son luxuriosos. E despois están os outros que non vos deixan respirar pola noite. Hai de todo. Debo apuntar aquí que a primeiros deste ano, cando padecín de ansiedade e de tal, que estiven na casa de baixa, atopei unhas imaxes bastante turbadoras nas que se ve un tipo dormindo cos ollos abertos como a pratos, así, e un demo acuclillado, o sea, anicado, vale? Sentado no seu peito, o sea, de pé no seu peito, pero anicado, e mirando con esta cara. E pareceume super turbadora, dixen eu. Tío. É como as clásicas pinturas de Fuseli que non as trouxen porque eran moi clásicas, pero eso, pinta así, demos así encima da dorminte. Encima da xente, Colin. Ou debaixo da cama e tal, é un mundo de soños así moi perturbador, pero... Bueno, pasamos a seguinte. Dalle. Entonces estos son íncubos. Este que era, un íncubo ou un súcubo? Un íncubo. Este é un íncubo. Este foi visitar a unha señora, entonces cando é masculino é íncubo. E cando é feminino é súcubo. Súcubo. Ah, vale. Vale. Entonces aquí tedes outro. Dime, Ana Rei, moi ben, Fran, porque o mellor cando tes ansiedade é buscar imaxes destas. Sí, a verdade é que vin esa e parei de buscalas, tamén. Pero bueno, non sei por que chegou a min esa imaxe de feito, Porque tiña que chegar naquel momento. Sí, Esta nada, era similar a isto, unha cousa así. Sí. Século XIX totalmente, e precisamente titúlase Cuxemar, de unha estatua de Eugène Thivier, por se queredes buscar. Tes vedes aí que está o demo perturbando o sono a señora. Jolín. Por certo, no caso de... Non me despertes. Sí. No caso de Merlín, tamén é unha imaxe que me valía para recordar, que vos podía contar tamén, que ás veces os demos fan sustitución de persoas. É dicir, por exemplo, as señoras que van a esas reunións do Sabbat, a misa negra no bosque, para poder ir sen que o marido se decate, pois o demo manda outro demo, o sea, o demo xefe, manda outro demo que se fai pasar por ela. Para un momento, porque llevamos dar a benvida a toda a xentiña que nos meteu Pablo Rodríguez Vila, nesa raíz, 49 espectadores, ha sido un golpe de Pablo Rodríguez Vila. Moitísimas grazas a todos por pasares por aquí. Estamos falando do demo e do seu averno, de toda a escuridade que... a Pablo Rodríguez Vila por pasar e por mandarnos a toda esa xentiña que alguén quedará.
Alguén lle dará a seguir, alguén lle dará a suscribirse. Jolín, que guai, tío. Isto mola moito. Outro aplauso. É que temos xoguete novo, hai no que explotar. Entón, sí. Seguimos. Pasamos a seguinte ou seguimos con esta? Sí, pasa a seguinte. Eu Decíanos, sigo pensando rollos que antes temos. disto, decía o Dieguito que era un Demogorgon e entón Tais apuntaba que entón Batman sería un íncubo. Pois claro. Claro. E Batwoman sería unha súcubo. ¿No? Sería un súcubo, claro. O gremio das mestras. Chegou o gremio das mestras, di aquí María Levo, que é mestre tamén. Entón, moi boa, porque galaico, benvido, benvida a toda esa xentiña. 62 persoas vendo agora mesmo isto. Amén. Amén. Non digo máis. Outro aplauso para vos. Moitísimas grazas por pasar e por seguir aquí con nós. Pasamos ao seguinte. Entón, agora xa empezamos a falar de demos en concreto, non? Vamos a falar dunhos cantos demos en concreto, pero antes estábamos a contar que os demos poden axudar ás servas de Satán, por exemplo, sustituíndoas, sendo como o seu dobre, mentras elas van ao aquelarre ou ao parladoiro, ou como lle queiramos chamar, eles quedan dormindo ao carón do seu marido para que o marido non se decate. Hai cousas así, non? Os demos están por todos. Que peli era que o demo pasaba polo aire? Que pasaba dun ser vivo a outro ser vivo polo aire. Ai, Dios, non me acordo. Que empezaba, ademais empezaba, os voy a contar el día que casi me muero. É verdad! Ai, xa sei, pero non sei que peli. Ai, xa me... Que non me acordo do título. A ver se alguén o sabe. Diso se trata do dobre cuántico. No, dobre cuántico non sei, dobre malvado sí. O sea, a concepción do eco doble ten moitas orixes o doble, hai moitos tipos de dobles. Podemos facer un programa sobre os dobles. Anota. Ti vai anotando. Eu non podo anotar hoxe que non teño espacio aquí para a libreta. A ver, vou coller o entón, posito. Adramelech, que o lería eu así porque como estive en Holanda, supoño que ese CH é unha neerlandesa. Entón, Adramelech, ¿no? Será así? Ou Adramelech. Adramelech, vale. Sí, porque aquí nos tratados españolizamos, non pasa nada. Este supónse que me fixo moita gracia porque é unha mistura de burro e de pavo real. Gran canciller dos infernos. Pavo real. Intendente do guardarroupa do gran demo. Quen é o gran demo? Quen manda? Quen manda? Satán ou Belcebú, é que depende. Pero que ten? Moitos nomes? É que ten, a ver, ten moitos son nomes. diferentes demos. Non son diferentes demos. O sea, sí, pero non. É que depende do tratadista que ti leas. Entón está moi reñida a cousa. Pode ser Satán, pode ser Belcebú, pode ser Samael incluso. É complicado. Complicado. Entón, Adramelech é o garda o intendente do guardarroupa dos demos. O sea, o que dá os números. O que dá os números. Sí, saqueino do diccionario infernal, para que vexades que no inferno hai un pouco de orde. É un pouco tamén de burocracia, porque a burocracia é infernal. Sí ou non? Claro que é infernal a burocracia. Di aquí María Levo que teñen moitos nomes comerciais. Sí, teñen nomes de moble de Ikea. Adramelech, Xa paro. Xa paro. Di Ana Rey se será Fallen. Vou mirar a ver se é Fallen. Ti sigue, Melo. Pode ser. Non, podes pasar que a Adramelech só o trouxen polas risas de que é un burro cun pavo real misturado. Sí, é Fallen. É a de Denzel Washington. Sí, é Fallen. Fallen. Sí, que Ana Rey desvelounos aquí a peli sobre demos que pasan dunha persoa a outra así por contacto. Pasan por contacto ou no aire podían sobrevivir non sei cantos minutos ou só segundos, bueno, unha cousa así. É que agora que o falamos,
Non sei en que estará basada a fala, non me acordo exactamente da peli, teño que volver vela, pero o demo como, claro, estamos a falar como corruptor de almas, non como que trae o pecado e todo iso, pero iso no sentido Ujú. espiritual, porque os demos tamén viñeron a representar en moitas ocasións a corrupción da materia, a putrefacción e a afinidade da materia. Entón, hai tratados de química e tratados antigos donde, Mm. por exemplo, para representar a enfermidade ou para representar unha caries, poñen un demo. Poñen un demo dentro da moa ou un verme con forma demoníaca dentro da moa representando a caries, por exemplo. Ou querendo representar o mal aire, pois tamén poñen demos así polo aire, unha cousa así. Ujú. Di aquí o Dieguito que é como San Pedro, non? Que é o gardarroupa de... O xefe do Pero gardarroupa, non? San Pedro é o que está na porta, este é o da gardarroupa, na porta do inferno non sei quen está. Di aquí tais que é como a monarquía, como heredan o cargo. Ai, quen sabe. Vos dades conta de que os demos son o reflexo da sociedade na que vivía o que escribía como eran os demos? Home, claro. Burros. Poderíamos dicir que Adramelech, esa representación de Adramelech é como estes influencers banais que presumen e logo cando rascas un Pois, pouquiño non teñen nada. agora que o dis, igual a Dramelec é o presidente dos fashion influencers. Ten todo o sentido do mundo. Non caera Sí, niso, ves? sí, é que Señor do gardarroupa, cheo de banalidades e de cabeza hueca, sí. totalmente. Dios, que ben o sacamos aí, Suso. Grazas por Ves? ese Sí, apunte sí, sí. e grazas a Deus por iluminarnos con este pensamento tan bon. Seguimos ao seguinte demo. Di aquí tais Pasa, que sí. pois igual que quenes escribiron a Biblia. Claro, é que A realmente a ver, partir que falamos moito de Biblia, pero tamén hai que dicir que toda a tratadística sobre demos, a demoloxía, está Ujú. moito máis desenvolvida na no xudaísmo, na cábala e no islam que no cristianismo, O sea, de verdad que se queredes entender como funciona todo isto do mundo infernal, dos demos e todo isto, hai se que ir aos tratados xudeus e cabalísticos. E iso xa é Estamos falando de ano complicado, pois, desde antes de Cristo. misma. No, Vale. pero a cabalística demonolóxica, pois tamén a partir da Idade Media tamén a podemos atopar. A Xa non Terá, hai a que Torá, ir tan atrás. di aquí o comandante Suso que a Torá é unha copia da epopeya do De Gilgamesh. Gilgamesh. Todo é unha copia da epopeya de Gilgamesh. Diso xa falamos, no de Sí, Mesías. Claro, no de Mesías. eses comentarios están remitindo a programas anteriores do Luns de Tea que É que agora xa estamos en curso avanzado. que se non vistes teríades que ver. E tomar apuntes e todo. Habemos facer, É dicir, habemos liar un día a Madialevo para que nos faga ou un GeoGuessr ou falamos con Paco para que nos faga un Kahoot. Un Kahoot vale. sobre todo o que levamos falado no Luns de Tea. Temos que facer un especial. Isto da epopeya de Gilgamesh, da Biblia, do xudaísmo, de todo isto, vamos remitirnos á Biblia e vamos recordar tamén, porque, bueno, xa o dixen ao principio, a obsesión que ten Yahvé no Antigo Testamento con que ninguén levante ídolos a outros deuses. É un deus super celoso. Todos os outros deuses son malos para o Yahvé do Antigo Testamento. Por qué? Pois precisamente trátase de demonizar as outras religións ou os outros deuses para ti identificarte con un só e co teu grupo relixioso ou tribal ou social ou cultural ou o que sexa, non? É un xogo tamén aí de diferenciación. Entonces, ele é super celoso, non? E aí é onde atopamos, por exemplo, esta cousa que ten contra Baal, ás veces tamén identificado como Moloch, non? Que bueno, xa falaremos del tamén. Mira que nos di aquí, mira que nos di Tais
que di, a min Adramelec paréceme RG. O meu ou o de Melody? Que é RG? Non entendo. Nada, é un chiste interno, deixa estar. Hai Hai que facelo. facelo, di aquí o Madialevo, e di, como antes uso, Yahvé non é un deus, é un É un dictador. dictador. E di Madialevo, eu quero facer o mapa de petos de ánimas, pero non son fáciles de atopar. Podemoslle falar a Carlos, con eso, Sí, iso te iba a dicir, tens que falar con Chus. Sí, falamos con Chus e que nos bote un cable, porque eu penso que el ten situados moitísimos, se non Sí, todos. sí. Pois falamos a Bueno, Chus. se non está a páxina tamén de Petos de Ánimas, que creo que teñen as coordenadas, pero... Fálolle e paso Pois o ten contacto. aí unha... Sí, fálolle e paso o contacto. Pasamos á seguinte. Dalle. Veña, este era Adramelec, que xa decidimos aquí na Loeira, sostemos que este pode ser o xefe dos influencers cabeza oca, non? Sí, Os influencers, exactamente. os Os influencers, fashionistas. os que lle rascas un pouquiño e non son tan felices nin teñen tantas cousas. Entón, pasamos ao seguinte, Azazel. E este sóname dun libro de Asimov. Sí, Que un me libro encantou. super riquiño. A mí me encanta Mazazel tamén. Porque pinta a Azazel como un demo miniatura, un demo Sí. pequeno. Que ali a Vale. parda, porque lle pides desexos e faicho todo do revés. O sea, fai o que lle pediches. Porque hai que Exacto. aprender a desexar e a pedir. A mí Aparte sabe moita diso, graza xa neste está libro guai. cando o tipo pide meter canastas, meter todas as canastas do mundo tal, e claro, cando lle pasan a pelota no seu sitio, no seu campo, mete na súa canasta. Porque... Sí. Di tais que Azazel mola, sí. Di aquí o comandante Suso, me teño que ir, pero voltarei outro día. Alea jacta es, Dominus Satam. Espera, era este. Dominus Satán. É que como me mola o xoguete. Bueno, Azazel, que xa vos falei antes del, é o instructor das artes do metal, non só das ferramentas tipo coitelos, espadas e cousas para matarse, tamén da orfebrería, das xoias, do metal en todos os sentidos, e do uso do lápiz de ollos, como medicinal. Pero hai outra cousa máis curiosa de Azazel, que é o nome dun monte. E o nome do monte o que os xudeos na festa do Yom Kippur enviaban unha cabra, un macho cabrío, un pequeno rechiño, un chivo, cargado simbólicamente con todos os pecados do pobo xudeo e mandábano a Azazel para que, como ofrenda, para que os pecados foran eliminados. Pues, que cousas. O sea que, en certa maneira, tamén é como un devorador de pecados, non sei, é unha cousa moi curiosa. É do que falábamos ao principio, non? Ten a súa parte boa, Sí. pero tamén ten a parte mala, non? Sí, é que ademais no xudaísmo, pero iso non ten que ver con Azazel, no xudaísmo o Satán é todo aquilo que che causa dificultades ou que separa. De feito, significa adversario. Por exemplo, no árbol da vida, da Cabalá, da Sefiroz, sabedes, as Sefiroz como as virtudes para a elevación da alma de Deus e tal, vale. Pois hai outra árbore que é a árbore da morte coas clifó. E nas clifó están os contrarios desas virtudes. As virtudes están rexidas por arcanxos e esas clifó están dirixidas por esos Satán, non? Entón, por exemplo, atoparíamos tamén a Samael. Entón, todas esas virtudes do árbol da vida teñen o seu correspondente negativo, o seu inimigo. É dicir, cando te queres perfeccionar en tal sefiraz, tes un Satán que cho vai impedir. Pero non cho impide para que non o consigas, senón que cho impide para que o perfecciones. Di aquí tais que meto os meus pecados nun becho e mato. Oe, pois moi de aprender, sí. Dicía antes que é como Exú na santería, non? O Azazel. É Azazel ou Azazel? Eu digo Azazel, pero non sei. O sea, se decimos Samael, supoño que será Azazel, non? Azazel, vale. Eu sempre dixen Azazel, por iso preguntaba. Eu sempre digo Azazel, non sei por qué.
Dieguito, que tamén sae nunha película de She-Men. Como é iso? É que os señores dos cómics son teólogos. Eu, Sí, despois de rematar a serie de Loki, que non ten nada que ver cos de X-Men, pero digo vos que son teólogos os que fan os cómics. Teñen isto estudiado, Pasamos ao seguinte. Deña, senón Veña, non nos rematamos nunca. tiñamos a Dramelec, Gamelec, Azazel Azazel, e agora Asmodeo. Asmodeo. Asmodeo, un momento, que saco aquí os apuntes sobre Asmodeo. Bueno, Asmodeo significa criatura do xuicio. É o demo da fornicación. Por culpa del, queimáronse Sodoma e Gomorra, porque estaba presente nelas. Pero tamén aparece nunha parte da Biblia que é Tobías. Tobías capítulo 6. Bueno, podedes ler a partir do capítulo 3 ata o capítulo 8 para enterarvos de todo. Entón, aí resulta que había un señor que se chamaba Tobías que quedou cego. E no outro lado do país había unha señora que era Sara, que a casaran xa con 7 maridos e os 7 maridos morreran por culpa, bueno, a xente pensaba que ela que os afogaba pola noite antes de ter relacións. Pero o que pasaba é que Asmodeo andaba por ali pululando e polo que sexa, pois mataba os maridos. Supoñamos que se enamorou dela por poñer o toque romántico, pero iso a Biblia non o aclara. Bueno, total, que entonces Deus, bueno, ela rezalle a Deus, dice, mira, ou me mato ou xa non sei que facer coa miña vida, Dios, dame algunha solución. Entonces, dille a ver, mira, Rafael, chamou a arcanxo Rafael, vaite aí e mira, colles a Tobías. Polo camiño, tedes que comer, ides coller un peixe, non? Gardas o corazón e o fígado. Bueno, non yo di, ya ve, pero son as ordes que leva Rafael. Gardas o corazón e o fígado. Cando cheguedes á casa de Sara, ti prometes a Tobías con Sara, e dislle a Tobías que antes da noite de nupcias, no incensario, no perfumador, poña o corazón e o fígado do peixe, e co olor do peixe Asmodeo irase. Efectivamente, iso é o que fai Tobías, que, por certo, Tobías, antes de chegar á casa de Sara, Rafael colle a Iel, como se di en galego? Jesús, non me sale. A Fel. O Fel, Dios, sí, o Fel. O Fel pásallo polos ollos a Tobías, entonces Tobías milagrosamente recupera a vista, entonces chegan a Sara e di, ai, Sara, que guapa, non sei que, pois veña, casame contigo. Entonces, fai isto que lle manda Rafael. Estas historias, mira o que se perden os turcos por non ser católicos. Porque anda que non teñen aí telenovelas. Me cago na leche. Ai, no. Veña, seguimos. Facemos repaso. Veña, en cada un vamos a hacer repaso. Adramelec, Azazel, Asmodeo e agora Leviatán. Que este sona a min o Leviatán. Claro, o Leviatán é un monstro mariño. O demo que goberna as augas, basicamente. Aparece tamén no Apocalipse e pouco máis. Mátano é fin do asunto, pero é como super monstruoso. De feito, os Leviatáns aparecen na cartografía marítima. Ixum Dragonen, non? Sí, aparecen así en certos sitios, sobre todo tamén, corríxime, supoño que saberás máis que a min, donde hai augas un pouco máis perigosas, creo que poñían onde había algo descoñecido. Normalmente, onde había algo descoñecido ou onde había moitos naufraxios, por exemplo, o noroeste de Escocia hai unha zona que hai uns pols, como unhas agullas de pedra, de rocha, que chegan ata 1 ou 2 metros da superficie, pero non agroman na superficie. Entón, claro, non eran visibles, os barcos entraban aí e ata que empezou a haber cartas de navegación, pois claro, sempre se marcaba cando alguén lembraba, pois por aquí era tal, entón poñían o Ixum Dragonen, no, aquí hai dragones, porque non sabían por que pasaban esas cousas aí, entón dibuixaban un dragonciño, un Leviatán. Un dragonciño e poñían ISD, non? Poñían Ixum Dragonen. Penso que era por iso.
pero se souperas o folclore. Non digo que eles xa teñen o seu, pero non deben de saber do noso, porque senón xa tiñan, vamos, temporadas de aquí ao infinito. Vale, Leviatán, que a Dieguito sonáballe mazo, disque, entón decimos algo máis del, que No, era nada máis, só iso. o Godzilla da época. Exacto. Vale. Entón, repaso, veña. Bueno, Incubos e Súcubos, Adramelech, Adramelech, os de nome, Adramelech, Azazel, Asmodeo, Leviatán Leviatán e e Mamón. o Mamón. Isto recorda un doutor dunha novela turca que ve miña mai, que é o doutor Merdán, que dis ti, e tradúceno así os tipos, doutor Merdán, sabes? Claro, en español non pasa nada, pero en Galicia estánse a escachar co doutor Merdán. Además, Bueno, meu pai viu cun rintintín, non es como poñéndolle, non para de ver aí o doutor Merdán. Pero bueno, son a Ikea, di Dieguito. Que pasa con Mamón? Que ten? Mamón é o deus, perdón, o deus das riquezas e da avaricia. Entonces, ali onde vexades representado un avaro, tamén podería ser Mamón. Aparece no Evanxio de San Mateo, capítulo 6, versículo 24. Di Cristo, non se pode servir a dous señores, non podedes servir a Deus e a Mamón. É dicir, ou serves a Deus ou serves a riqueza, pero non as dúas cousas á vez. A avaricia e o acaparar e o non ser caritativo e todo o que conleva a ser avaro. Eso sí, se ides a buscalo agora... Mira que nos apunta a miña lúa aquí. Di que Leviatán tivo unha tempada enteira na serie Sobrenatural. Interesante. Sobrenatural mola o que os series que poñían. Estaba moi ben feita. Pasa que, non sei, a mí eu non conseguín vela. Non me conseguín pasar da primeira tempada. A min cansoume. Bueno, vamos. Nalgúnas versións da Biblia, porque eu estou a dicir que aparece no capítulo 6, versículo 24, eu fun buscar a miña e na miña non aparece, porque nalgúnas traduccións traducen mamón por avaricia directamente ou por riqueza. Vale. En outras versións sí que aparece nomeado como mamón. Di Dieguito que isto se parece a misa, disque. Ditais que Mamón é Elon Musk, para resumir. Sí, pois mira, xa tiñamos ao deus dos influintes cabeza oca, ¿no? Que era Adramelech, que tiña cabeza de borrico, cabeza de pollino, e iba todo farandulero, coas súas plumas, todo adobiado. Tiñamos a Azazel, que era ese deus, ese demo, perdón, estánme confundindo o demo xa. Ese demo medio bon, medio malo, ¿no? Tiñamos a Asmodeo, que era o que mataba aos pretendentes de Sara. A Leviatán, que era ese demo que se adicaba a fundir barcos ou mesmo a comer xente que caían no mar. Tiñan un demo para cada cousa. E despois tiñan o demo, o Mamón, que era o demo avaro, ¿no? O demo da avaricia, o señor da avaricia, que claro, eu entendo que quen tiña moito naquela época quería ter máis. Entón, ¿no? Efectivamente, e a costa do sufrimento de outros, é dicir, acaparar ti e se os outros pasan fame dá igual, incluso membros da familia, ¿no? Entonces, aí está o que da cuestión. E agora imos co último que nos queda. Sí, Samael. Que é Samael, que a min quéreme soar, pero, por favor, quen é Samael? Samael vadelo a topar como un arcanxo, pero un arcanxo escuro. É unha cousa curiosa. Tamén se pode entender como un demo, xa vos digo, no libro do na árbore da vida, na árbore da morte da cábala xudea, Samael é un dos satáns das Clifos. Samael é veleno ou cegueira de Deus, significa. É como veleno de Deus. Veleno de ou Deus. cegueira. É a parte escura.
é o anxo da morte, é o destructor. Pois xa vos digo, o máis cercano á idea de Satán. Poderíamos dicir que Samael é a morte. Sí, é o anxo da morte. De feito, creo que na serie Lucifer, Samael era o anxo da morte, literalmente. Pero é a morte ou é o anxo da morte? Son as dúas cousas, é o mesmo. É dicir, é o mesmo, non? É o mesmo, Entón, Samael pódese dicir que tamén que é unha parca. Noutras mitoloxías. Más Sí, máis ou menos, a ver. É anxo alado que executa, é o veleno de Deus o que pon fin á súa creación ou destrúe mundos. Vale. O sea, que é a Santa Compaña, di aquí. No, porque é el solo. Sí, creo que no Zohar, que tamén é un libro cabalístico, tamén forma parte das Clifó, é dicir, ten ese componente do Deus escuro. De feito, isto quedoume de dicir ao principio, Isaías, que é o culpable, un dos grandes culpables da idea que temos de Demo, Isaías nunha das partes di, en Isaías, Yahvé di, eu son a luz e eu son quen creou a escuridade. É dicir, Deus é todo, ben e mal, según Isaías. Non? Nós témolo como separado e non concebimos como mal sexa parte de Deus. Sin embargo, na tradición cristiana, tradición xudea, en Isaías así está escrito, non? O Satán, o escuro e o mal tamén forma, é o outro aspecto divino de Deus. Di aquí, Tais, que adora a Samael, que baixou e voltou a subir ao ceo como Samuel, como Chamuel. E iso non o sei. Pero sí, pode ser. Non o sabemos, Tais. Non conozo máis da vida de Samael. Porque aquí, Melody Maseu, sabemos moito destas cousas. Hai cousas que me escapan. Pero non todo. Claro, somos humanos. Ata aquí o programa de hoxe, non? Sí, deixame facer outro apunte pequeno. Porque claro, vos diredes, é Lucifer? Onde está Lucifer? Claro. Quen é Lucifer? Bueno, Lucifer... Espera. Melody, quen é Lucifer? Quen é Lucifer? Lucy. Espera, perdino. Non o perdí. Onde está? Eu tiño por aquí para ler. Poñemos grillos. Con grilos. Bueno, Lucifer tamén, a súa primeira mención aparece en Isaías. Está aquí, Isaías 14, versículo 12 ao 16. Ditais que Lucifer está en Netflix. Tamén. Pero Lucifer como mención bíblica, aparece en Isaías, capítulo 14, versículo 12. E di, como caíches do ceo, luceiro brillante, fillo da aurora, tirado por terra o dominador de nacións? E ti decíaste no teu corazón, subirei aos ceos, no alto sobre as estrelas do firmamento erguerei o meu trono. Espera un momento, que vamos facer unha cousa. Espera, agarda. Non me deixa. Bueno. Tentei poñercho, pero non me deixa. Sigue, por favor. E ti decíaste no teu corazón, subirei aos ceos, no alto sobre as estrelas do firmamento erguerei o meu trono e sentarei no monte da asamblea, nas profundidades do Aquilón. Subirei ao cumio das nubes e serei igual que o Altísimo. Esa é a primeira mención a Lucifer. A Lucy. A Lucy, que creo que sería meterse en rollos de traducción, pero basicamente dícese que esta referencia a este Lucifer é unha referencia a Fósforo, que é unha deidade grega, que é fillo da Aurora, e que se identificaría co planeta Venus, que é a estrela da mañá. E que se contaba da estrela da mañá nas relixións cananeas? A estrela da mañá, a vespertina, que só se ve ou polas mañás ou polas noites, pero nunca durante o día. Esta desaparición da estrela durante a noite, que só la ves un anaquiño, desaparece, despois volve a aparecer. Eso dice que nas tradicións cananeas se explicaba porque era o deus Atar que
lle xogaba o trono a Baal e na súa disputa caía a terra. Lucifer é Venus e Fósforos, portador de luz. E é o combatente de Deus, é dicir, o oponente de Deus que disputándolle o trono cae á terra. Non é que o tire Deus, é que cae el á terra. Cae disputándolle a Baal, que é tamén outro deus superdemonizado, non? Porque se supón que lle ofrecían a primogenitura, non? O primeiro fillo de cada familia noble tiña que ser entregado en sacrificio a Baal, ou iso conta a tradición xudea. Di aquí tais que é a enerxía, entendo que quere dicir, ou a enerxía feminina. Bueno, así que a próxima vez que miredes a lúa e vexades aí ao planeta Venus, acordaredes vos de que é Lucifer. Lucifer. Debo dicir, fixemos unha enquisa na que puidestes votastes un 86% a que o vindeiro programa de primeiros de decembro vai ser Maxia de Sangue. Porque sí, vai ser a primeiros de decembro porque este atrasouse por cousas da vida, cousas do traballo. Pero vai ser o vindeiro primeiro luns, porque luns de Tea volve a estar os luns. Entón, xa me estás facendo outro audio para cambiar por este. Isto é Alobeira Today e estás a ver Luz de Tea, o programa que sai os martes. Xa me cambias ese audio e así facemos, voltamos o luns de Tea aos luns, porque volto ter o luns aquí en Madrid. Eso por un lado. Por outro lado, darvos as grazas a todas as persoas que chegastes ata aquí, 1 hora 41 minutos de programa, estámonos viciando, estes programas eran de 1 hora, 1 hora e cuarto, empezamos a pasar a hora 20, hora 30, hora 42, que por min, genial, É culpa túa que queres diapositivas, é claro. É culpa miña, sí. Bueno, o caso, seña a culpa de quen sexa, non hai que buscar culpables, senón solucións. Entón, como non hai nada que solucionar, porque para min perfecto que dure 1 hora 42, perfecto. 102 minutos, como se fose unha película, di Madia Levo. Sí, é todo culpa do demo. O demo confundiunos hoxe o demo. O demo chama é vicio. Ben, eso, darvos, como sempre, quero facer a despedida canónica da Lobeira. Entón, como sempre, quero vos dicir que moitas grazas por ter chegado ata aquí, moitas grazas por adicarvos o tempo a vernos. Sei que moitas de vos estivestes a través do YouTube, outra xente andivo polo Facebook, moita outra xente estivo no Twitch. Dicirvos que grazas a todas as persoas que estivestes atendendo a este programa, para o que o gran traballo recae na nosa colaboradora Melody, que está na canle Luz de Tea. Se queredes máis contido de Melody, ides a canle Luz de Tea agora mesmo e suscribidesvos, porque ela fai ali 2 programas máis polo de agora. O mellor, tendo tempo, fai máis programas. Dito isto, xa vos din as grazas, entón, como digo sempre, imos buscar por aquí, a ver se hai alguén a quen facerlle unha raid, coido que non, que xa está todo o mundo offline. Claro, a xente ten sentido, non como a nós, entón vanse cedo para a cama. Pois iso, darvos as grazas por chegar ata aquí, como digo sempre, vémonos noutra e apertas. Grazas. Adeus.